Boa tarde. Parabéns a todos os que, a pesar das horas. Vou intentar seguir as recomendacións do presidente, que me indicou que fora xusto no tempo, que levamos un día apurado. Era mellor ter empezado ás 10, non ás 10:15, esperando polo PP, que non chegou a tempo, pero en todo caso vamos a ir apuradamente. Traemos hoxe aquí unha moción con vontade bastante constructiva que agardamos poida ser aprobada co voto a favor de todos os grupos. Creemos que o tema merece e que é posible facer uns avances, algúns avances positivos nesta cuestión. O que plantexamos é unha realidade que nós vemos dende un punto de vista máis aló da legislación existente. O outro día, no pasado pleno, na interpelación feita ao conselleiro, expuxemos algunhas cuestións que creo que son convintes lembrar. En primeiro lugar, queríamos destacar e destacamos o valor potencial do deporte, potencial no sentido de ser un elemento fundamental de socialización e de ser un elemento, un aspecto vital que ten un valor formativo moi alto. Probablemente despois da familia e da escola sexa o terceiro lugar máis importante en socialización e na aprendizaxe de valores colaborativos e probablemente de algúns valores persoais que son importantes e que poderíamos utilizar para a través do deporte desenvolvelos. Existe tamén un valor de convivencia interxeneracional que non é desdeñable. Sen embargo, neste contexto, todos os desenvolvementos que ten o deporte en sí, federado ou non federado, na competición, existen ámbitos ou contextos nos que se desenvolve algún tipo de violencia. É unha violencia que moitas veces non atopamos de maneira directa porque está certamente camuflada e axúdase para camuflarse dunha certa tolerancia social que todos sin culpabilidade de ninguén, todos individualmente e colectivamente aceptamos de algunha maneira por non ser moitas veces conscientes do que ocurre. Baste dar algún dato. Galicia é a terceira comunidade autónoma en número de encontros deportivos sancionados ou con incidencias, segundo a Comisión Antiviolencia de España. A realidade é que está aí. Non se trata de sinalar que estamos ante un problema que invalide toda a actividade deportiva, sino da existencia de moitos problemas que por dalos como habituais ou como máis frecuentes do existente, ou incluso moitas veces que se xustifican como que son parte do deporte e que se minusvalora a súa repercusión, non somos capaces de ver con toda a capacidade. Un recente informe da UNESCO apuntaba a que esta realidade é evidente e que se dá moitas veces nos deportes máis masificados, tamén unha cuestión evidente de número, e sobre todo en deporte de aficionados. Tamén queremos destacar a importancia que se dá no deporte de base, sobre todo incluso o que pode demostrar a moitas veces a non intencionalidade inicial desas conductas agresivas ou non edificantes, e que se dá moitas veces incluso en pais e nais. Nós diferenciamos tres tipos de violencia intergrupal, entre que se dá entre aficións sobre todo, que é moi propia do deporte masificado e que está de maneira sucinta aproximadamente ben regulamentada. O único que nós creemos é que se cadra non está tan exixida en termos das sancións que se aplican e ao darse únicamente ao alto nivel en clubs e equipas que teñen máis potencial, sobre todo económico, que son ao final o fundamento das sancións, son pouco eficientes e non contribúen a mudar a situación. Pero en todo caso creemos que os elementos principais están na violencia que se produce en termos de xénero e de racismo, a discriminación, a falta aos principios de igualdade. O deporte está moi masculinizado, aínda que existen e existiron nestes últimos tempos moitos avances e é importante destacalos, pero tamén existe un racismo, moitas veces o que os científicos sociais chaman o racismo simbólico, aquel que non o é, pero ao final adopta conductas de que sí o é. E, polo tanto, debemos de ter atención a isto. Existe un marco normativo e o marco normativo é necesario, pero neste caso creemos que é insuficiente. Existen regulamentos sancionadores que son necesarios, pero son insuficientes. E ademais, no caso específico de Galicia, existen organismos excesivamente discretos. Por exemplo, a Comisión Galega de Control da Violencia, da que non se coñece un funcionamento real e da que non se coñece probablemente nin a súa composición. As sancións son, por tanto, un círculo vicioso, só se dan nun moi reducido número de casos e alí onde se dan, ou nas situacións nas que se dan non contribúen a modificar a conducta ou non contribúen a aprender conductas novas. Polo tanto, non están sendo eficientes. Si destacamos a necesidade de aspectos formativos. A necesidade de aspectos formativos sobre o deporte é importante non só no deporte de base, que por suposto, sino tamén incluso no deporte aficionado e, por que non dicirlo tamén, no deporte de alto rendemento, onde tamén sigue sendo necesario formar e educar, non só polo valor propio das accións, sino polo valor exemplarizante que estas teñen sobre a xente ou especialmente nenos e nenas que siguen ese tipo de deporte. Nós creemos que falta formación ante a violencia no deporte e falta capacidade de afrontala desde un punto de vista pedagóxico. Creemos que este é o punto onde máis hai que afondar. Polo tanto, en resume, existe unha legislación pensada sobre todo polo deporte máis visible e nós creemos que é necesario profundizar en todos os eidos deportivos e aproveitar o traballo e a potencialidade que ten para mellorar o aspecto pedagóxico e trasladalo ao deporte de base, ao deporte de aficionados. Por lo tanto, traemos aquí esta moción con unha serie de propostas. En primeiro lugar, datos. Sen datos é imposible mellorar e existen poucos datos no que respecta a Galicia. O que non se mide non se pode mellorar e nós plantexamos a necesidade de medir a situación. Cantos encontros deportivos teñen sido sancionados? Quen é e que labor fan as persoas que están con esa obriga de controlar eses escenarios? Cales son as situacións que se están dando? Que se está a facer? Que podemos mellorar? En realidade, a capacidade de saber a realidade do que ocurre, porque o número de datos que temos é moi, moi pequeno. A maior parte, a inmensa maior parte das situacións que conteñen conductas violentas, léase entre grupos, léase que atentan contra a igualdade de xénero, léase que atentan contra a igualdade entre persoas, independientemente de cuestións como a raza, a maior parte delas, a inmensa maior parte, non se denuncian e, polo tanto, non quedan registradas e, polo tanto, nos impide facer un análisis real. Nós creemos que é importante ter datos, tamén para saber si somos capaces de ter datos de maneira correcta. Con eses datos plantexamos a incorporación de expertos, que sí xa o recolle a lei, pero que está sendo insuficiente porque é probable que non se esté facendo ou non se esté facendo de maneira eficiente. Polo tanto, nós plantexamos a incorporación real de coñecedores do ámbito, de técnicos que profundicen neste sentido. Plantexamos ademais a necesidade de diferenciar, a necesidade de diferenciar porque existen polo menos dous grandes ámbitos no deporte, o deporte de adultos e o deporte de base. É certo que no deporte de adultos a sanción ten un carácter importante, como decíamos, é necesaria, pero non debe ser a pedra angular da legislación, non debe ser a pedra angular de funcionamento. As sancións corrixen, pero non ensinan. Cando desaparecen as sancións volve ao comportamento anterior e nós necesitamos ensinar e formarnos uns aos outros na necesidade do respeto absoluto e, como decía, especialmente nun eido do deporte que ten tanta repercusión. E necesitamos, además desas sancións neste deporte, normalmente no adulto, fundamentar a educación no deporte de base, en rapaces e rapazas. É imprescindible. Nunca nos vai sobrar formación, nunca. E, polo tanto, nós no que pretendemos afondar é na necesidade de trasladar ao traballo real e aplicado non unha lei que quede guardada e que se aplique de maneira únicamente sancionadora, sino desenvolver de verdade políticas formativas e educativas que utilicen o deporte para transmitir a educación en valores que creemos que é posible e que a través do deporte está máis que demostrado que é moi posible. Por lo tanto, queremos diferenciar esas dúas conductas aplicadas fundamentalmente en función da idade, que é onde máis podemos traballar. E, polo tanto, para ser capaces de facer eso, necesitamos que as persoas que están dentro do eido deportivo sexan capaces de facelo e, polo tanto, plantexamos a necesidade de ampliar a formación. A formación de técnicos, a formación de xogadores non inclúe agora mesmo como unha realidade a ensinanza sobre igualdade, sobre tolerancia, sobre aspectos que moitas veces damos por sentados na nosa sociedade e damos por sentados que os ensina outro. E sí, claro que a familia debe de ser un lugar fundamental para esa ensinanza, a casa das persoas debe ser, como tamén o debe ser a escola, pero non nos sobra facelo a través do deporte, que como apuntábamos, é un dos elementos de socialización máis importantes dos nosos rapaces e rapazas. Por lo tanto, a formación é ese camiño da mellora. E por último, plantexamos, eso sí, que en algunha medida exista a posibilidade de incorporar algúns recursos. Non plantexamos nada enorme nin desproporcionado, pero sí que contribuamos a que as federacións, os clubes, que ao final son os que artellan o 99% da actividade deportiva, concellos, clubes e federacións, sexan quen De organizar e fomentar todos estes valores, pero teñan algún apoio de recursos para facelo, porque son probablemente neste sentido os organismos que máis fan con menos recursos e, polo tanto, plantexamos esta posibilidade en cuestións simples como a incorporación de valores e do coñecemento da labor que se fan en educar a través das axudas que se propoñan para os clubes, para as federacións, que se inclúan, polo tanto, estes conceptos. Creemos que estes elementos son importantes e que son propositivos e, polo tanto, estamos convencidos de que todos vamos a propoñer e a facer as aportacións no sentido positivo da cuestión. Como estou convencido, e xa na anterior interpelación o conselleiro así o amosou, de que a intención vai polo mesmo camiño, agardo seamos capaces de chegar ao mesmo final que todos compartimos. Moitas gracias. Gracias, señor Torrado. Grupo Parlamentario de.